A empresa Ence presentou esta mañá a segunda convocatoria do Plan Social para Pontevedra, Marín e Pollo, un plan que neste 2018 contará cun investimento de 3 millóns de euros, unha iniciativa que forma parte do Pacto Ambiental entre a Consellería de Medio Ambiente e a Papeleira. Tamén quixera lembrar que este plan social de Ence Pontevedra é unha das iniciativas de maior envergadura de unha empresa privada en España no terreo da responsabilidade social corporativa. Como saben, é unha contribución importante tanto para a loita contra a exclusión social, para o deporte, o emprendemento, a innovación, educación e cultura, e tamén para as relacións veciñais e para o cuidado do contorno, non? Nas bases do programa e toda a información relacionada con esta segunda convocatoria do plan poderán ser consultadas en www.ence.info/Plan Social Pontevedra. Os interesados en presentar a súa solicitude terán de prazo dende mañá 20 de marzo ata o 20 de abril e poderán ser beneficiarias das axudas ás persoas físicas ou xurídicas que presenten o proxecto nos concellos de Pontevedra, Poio e Marín. Eu lle quero agradecer a Ence a súa sensibilidade a hora de darse conta de que era convite aumentar as cantidades dedicadas ao deporte base, é fundamental, pasan de 800 a 900.000 euros, a aumentar as cantidades dedicadas ás asociacións veciñais, pasan de 150 a 200.000 euros, e tamén as axudas dedicadas ao fomento de educación e cultura, que pasan tamén de 250 a 300.000, e incluso, digamos, tamén unha partida dedicada a mellorar a tramitación, que dende logo non é nada sinxela. As áreas de actuación son 8 neste 2018. Delas, o que máis diñeiro leva é o apoio ao deporte base con 900.000 euros, seguido dos 600.000 pro impulso ao emprendemento e innovación, 530.000 a loita contra a exclusión social, 400.000 a recuperación da contorna, 300.000 o apoio a axudas á educación e á cultura, 200.000 a axudas veciñais diversas, 50.000 a administración, xestión e comunicación e 20.000 a digitalización do proceso de solicitudes e a adxudicación de axudas.